Os planos cinematográficos poden ter un ángulo respecto ao observador e é marcado pola posición e inclinación da cámara cando encadra. En resumo, trátase de posicionar a cámara de xeito frontal ou darlle unha inclinación para crear certo efecto no resultado final. Estes son os planos cenital, dende arriba, picado, ligeramente inclinado para abaixo, frontal, de frente, contrapicado, desde abaixo, e nadir, completamente desde a parte inferior do protagonista. O cenital é perpendicular ao chan. Mira os acontecementos xusto desde arriba colocando a cámara a 90 grados, como se sacasen desde unha toma aérea. Hoxe en día, este tipo de planos popularizouse grazas ao uso de drones que abarataron moito o custo. Causan un efecto moi estético na imaxe. I feel like I've been in a coma for about 20 years, and I'm just now waking up. O picado é de arriba cara a abaixo, cunha inclinación da cámara de 45 grados, aínda que isto non é estrito e pode variar moito dependendo das necesidades. Só é machacar a personaxe comprimindo e dando a sensación de ser inferior, pequeno, frágil ou incluso ridiculizalo. O frontal, tamén chamado normal ou neutro, é o plano máis cotián. O ángulo da cámara é de 0 grados, é dicir, paralelo ao chan e diante do elemento que estamos gravando. Se se trata dun ou dunha personaxe, a cámara adoita estar á altura dos ollos. Ese é un obxecto, grábase a súa altura media. Móstranos os seus aspectos físicos. ¿Qué te pasa ahora? ¿Cómo pueden andar con estas cosas? ¿Cómo? So always look on the bright side of death. O contrapicado é unha angulación de abaixo a arriba. É o plano oposto ao plano picado. A cámara desta vez sitúase en fronte do elemento ou xixeito e a unha altura por embaixo dos ollos ou por embaixo da altura media dun obxecto. A cámara apuntará, polo tanto, cara ao teito en maior ou menor medida. Serve para enxalzar, magnificar ou suliñar o que estemos filmando para dar grandeza. Un exemplo é o de Darth Vader na película Star Wars. En case todas as esteas hai algún plano del no que a cámara grava en contrapicado para enxalzar o seu poder e tenebrosidade. O nadir apunta directamente cara arriba, colocando a cámara a menos 90 grados. Son pouco comuns, aportan moito dinamismo. Destes planos hai bastante nas películas de Tarantino, por exemplo. O plano holandés, ou plano aberrante, consiste cando a cámara está inclinada uns graos respecto á liña do horizonte, variando significativamente o valor en función da intensidade do efecto perseguido. Con este plano comunicamos ao espectador un efecto de inestabilidade, suspense, misterio, a vez que serve tamén para dar dinamismo á escena.